unha cousa que non é a única, pero que pode ser ilustrativa. Nós acabamos de pôr en marcha en Galiza un servicio pioneiro que non hai en ninguna parte do Estado, que é o Servizo de Transporte Adaptado. Na Lei de Dependencia, da que tanto se fala, fulano ainda non cobrou as prestacións, e teñen razón, ainda falta moita xente por cobrar, pero puxemos en marcha en Galiza cousas que non se puxeron en todo o Estado. Por exemplo, o transporte que non estaba no catálogo de servizos da Lei de Dependencia, pero aquí facíanos falta, e conseguimos que o Estado nos concedera o 0,65 para pôr en marcha un servizo de transporte adaptado en todo o país, igual que hai o 0,61 para as residencias sanitarias. Ahora hai o 0,65 transporte adaptado para as persoas con dependencia, para as persoas con discapacidade, para as persoas maiores que podan acceder aos servizos. Eso supuxo unha importantísima parte de traballo, pero no concurso do transporte adaptado nos obrigamos a todas as empresas de transporte que quixeran acceder a concursar e, por tanto, levar o servizo, a que foran en úteis ou en convenios con asociacións de discapacidade, de xeito de que as persoas que traballen nese servizo, sexan os condutores ou sexan os acompañantes, sexan persoas discapacitadas.